Voltamos séculos escuros, estamos fodidos, perdiendo todo aquello que nos mantenga unidos. Voltamos séculos escuros, estamos fodidos, perdiendo todo aquello que nos mantenga unidos. Otra volta de rosca, ¿quién aguanta más? O galego na porta, pero tirando detrás. Non somos gano, nin títeres, os que poidades ignorar. Somos persoas, galego, xente normal, la que debedes respetar. Se temos unha identidade, temos que defender, rexeita unha cultura imposta, unha proposta de morte, por culpa dun arte que non deu autoridade. Con toda a culpa o negarnos liberdade. Voltamos séculos escuros, estamos fodidos, perdendo todo aquello que nos mantén unidos. Outra volta de rosca, ¿quién aguanta máis? O galego na porta, pero tirado detrás. Voltamos séculos escuros, estamos fodidos, perdendo todo aquello que nos mantén unidos. Outra volta de rosca, ¿quién aguanta máis? O galego na porta, pero tirado detrás. Deixádenos con noso. Voltamos séculos escuros, estamos fodidos, perdiendo todo aquello que nos mantén unidos. Otra volta